os nosos queixos, o mel das nosas montañas, as filloas de sempre e unha recua de artesanías con selo lucense. Son algúns dos moitos produtos do campo e artesanais que esta fin de semana poderemos mercar na Feira da Milagrosa, un gran escaparate comercial para abrir os sentidos neste barrio da capital, ligado históricamente ao rural. Destos actos de promoción dos nosos produtos que teñen como objetivo final fixar población no rural, que é o que queremos, que a xente viva no rural, viva do rural e se quede no rural. A presentación da cita, que tradicionalmente coincide coa festividade de San Isidro, tivo que ser aprazada ata en dúas ocasións por mor da COVID. Finalmente, a Asociación de Veciños da Milagrosa, coa colaboración de Concello e Deputación, impulsarán estes días esta cita comercial nun dos barrios máis castigados pola pandemia. A rexedora lucense quixo agradecer o esforzo do colectivo veciñal que este ano está de 30 aniversario. 30 anos activando a economía, 30 anos axudando os veciños e veciñas da Milagrosa, por ende, pois tamén aos de toda a cidade de Lugo. Vai estar todo moi planificado, por onde poderá entrar a xente, por onde podrá sair, distancias entre os postos, gel en todos os postos, en fin, unhas medidas que para nós supoñen un coste adicional, pero que, como digo, afrontamos para non perder a tradición. Contarase, por tanto, con menos expositores que outros anos para cumprir coas distancias sanitarias. Estarán distribuídos entre a Praza Vella e a Rúa Divina Pastor. E para animar as vendas, en lugar de xornadas gastronómicas, como outras veces, desenvolveránse outras actividades. Unha delas será a tarde do sábado coa degustación de produtos que organiza a Deputación. Coller un petisco da Mariña, un petisco da zona sur, un petisco da zona da montaña, da zona centro, para degustar, cumprindo con todas as medidas higiénico-sanitarias, poder achegar esos produtos a todos aqueles usuarios que no marco desa responsabilidade individual se acheguen. Manténse tamén a entrega de premios do Memorial José Carballido. Aqueles 5 stands que recibiron máis visitas, que estuveron mellor engalanados, mellor decorados, que, digamos, interaccionaron un pouquinho máis ca xente do barrio e cos nosos visitantes. A feira abrirá as súas portas o venres, pola tarde haberá actuación da Volta do Agro e leitura do pregón a cargo do concelleiro de Medio Rural, Miguel Fernández.